Galicia foi un lugar clave na historia franciscana. O primeiro convento que a orde construíu fora de Italia foi o de Santiago. A tradición conta que o mandou facer San Francisco de Asís tras peregrinar a Compostela en 1214. Foi o xerme dos franciscanos en España. Conectaron moi ben ca sociedade daquela época galega polo espírito que traían, que era un estilo aberto de asemellarse á xente normal e, sobre todo, aos máis necesitados, se presentaron como hóspedes e peregrinos. É dicir, o hóspede que é acollido pola xente e despois van aparecendo os conventos, e peregrinos, porque andaban de un lado para outro, movéndose, evangelizando, entrando en contacto ca xente. A súa expansión foi moi rápida e os franciscanos asentáronse en conventos que foron construindo por toda Galicia. Primeiro nas zonas urbanas, en Santiago, Ourense ou Pontevedra, e despois nas máis rurais, como Herbón, Louro ou Betanzos. Ademais, construíron igrexas por toda a comunidade, nas que introduciron o característico gótico mendicante. Son a de Ribadeo, que hoxe é parroquia, despois, aunque xa moito é da parte da época renacentista, a de Viveiro, a de Coruña, a de Betanzos, que é quizá a mellor que temos aí, a de Pontevedra, a de Ourense e a de Lugo. E Lugo e Ourense teñen os dous claustros máis bonitos que son de estilo románico que existen hoxe na xeografía galaica. Así se foi forxando o rico legado artístico e arquitectónico franciscano, que hoxe en día conserva preto de 90 monumentos por toda Galicia. Fan toda unha serie de construcións en tipoloxía gótica, non? Pero depois chega o Renacemento e hai xoias en Galicia, como por exemplo pode ser o claustro de Trandeiras, que está dentro dese estilo. Aquí mesmo en Santiago están as Clarisas, con unha das portadas no seu convento máis importantes do que é o barroco do século XVIII en España, e casi diría que en Europa. É un patrimonio franciscano, pero un patrimonio de país, é un patrimonio de cultura. Parte dese patrimonio cultural consérvase nas bibliotecas franciscanas. Esta do convento de Santiago garda 90.000 volumes. Está considerada unha das máis importantes de Galicia. Santiago foi sempre un centro de estudio e tuvo máis relevancia a partir do século XV e despois da desamortización, que tamén desapareceu gran parte da biblioteca, volveuse ir reconstruindo pouco a pouco e a finales do século XIX pois construíuse esta nova biblioteca. E ademais desa riqueza que ten de historia, de direito, teoloxía e filosofía, está tamén a Biblioteca Franciscana. É dicir, que é moi completa nese aspecto e é unha biblioteca de espiritualidade. No ámbito espiritual, o legado franciscano ten unha marca perdurable nas tradicións devocionais. Os franciscanos promoveron o Vía Crucis e boa parte dos simbolismos da Semana Santa, por exemplo, as representacións do Santo Encontro ou do Desencravo. A orde franciscana chegou a ter 2.000 frades en Galicia no século XVIII. Nos anos 50 do século XX había uns 500. Hoxe quedan apenas 50, mantendo o legado espiritual de San Francisco de Asís. O patrimonial precisa cada vez máis da axuda institucional para pervivir.